Punto segundo, a aprobación definitiva do Orzamento Xeral para o exercicio económico 17. Como o orzamento foi aprobado inicialmente por este pleno, presentouse unha reclamación por parte da bibliotecaria municipal e o informe que temos de tanto da Secretaría como do Servicio Xurídico é primeiro inadmitir a trámite a alegación formulada porque non cumpre as causas tasadas ao efecto do artigo 170 segundo do texto refundido da Lei de Facendas Locales e desestimar tamén a alegación formulada polo informe que tanto de secretaria como de asesor xurídico. Por lo tanto, proponemos inadmitir a trámite a alegación, desestimar a alegación formulada e aprobar definitivamente os orzamentos, así como tamén a relación de postos de traballo, que é unha cuestión que, amparándonos nos informes xurídicos e de secretaría, o de desestimar esta alegación. Antes dos informes tampouco temos moito máis que comentar. Pedido, porque o informe nos chegou ainda, pero pouco despois do falado na comisión, preguntamos, tamén non temos, que se nos di que si existe a posibilidade, esa vontade de que eses postos teñan o mesmo carácter que os outros dous, que é unha cuestión que depende da vontade política. É dicir, unha cousa é que eso se teña conto amparado na legislación e outra cousa é que se existe a vontade de que esos variantes se faga. Entón, é certo que non nos chegou ainda o informe, pero parece ser, que me corrixan se é certo, que a intervención así que polo que non nos está claro, sen ser, digamos, unha cuestión ainda como informe, é iso. Por tanto, eu que se hai vontade política de que ese posto teña outra consideración, pódese facer. Entón, por tanto, nos creemos que tanto unha demanda, alén de que nos xa o manifestamos aquí na primeira comisión e sequera temos, moi claro que iso, hai unha serie de cuestións legais, pero que iso en moitos casos pode beneficiar ou non. Insistimos, o que se vai a ter a consideración é o posto, é un posto de funcionario, non unha persoa que pasa a ser funcionario. Entón, iso creo que é un matiz importante porque, pode ter diferentes perspectivas e ten diferentes ángulos. Nós, en canto teñamos ese informe, faremos público, traerémoslo, diremoslo no pleno, nunha cuestión, simplemente pola premura destas cuestións, non deu tempo a que se elaborase ese informe por parte dos nosos técnicos. En todo caso, o que se trae aquí é a aprobación do orzamento, unha vez superado ese trámite de reclamación. Por lo tanto, o noso voto, lóxicamente, é o mesmo que mantivemos con respecto ao orzamento. Un voto contrario e, non simplemente insistimos en que a cuestión da RPT é unha cuestión de vontade política. Podes facer, así non o trasladan, a non ser que os informes non digan o contrario, pero non xa toda agora, é unha decisión que toma este grupo de goberno. Outra cousa que despois, tal e como se formulou, digamos, o dereito da persoa reclamante pode haberse recoñecido ou non, pero sí que se hai vontade política, sí se pode levar. Fago en caso, o informe é desfavorable, por tanto, nós simplemente facemos trasladar o informe ao pleno e ademais nos gusta sempre cumprir os informes que nos pasan os nosos campos. Non sei se é cuestión de vontade política, non podo decir se é unha cuestión de vontade política ou non. O informe non nos dice que se queremos podemos, o informe é desfavorable e, por lo tanto, nós o que facemos é apoiámonos a ese informe que é o que nos parece máis prudente. Se en algún momento se puder, non temos, é dicir, políticamente, digamos, non temos ningún problema en que poida ser elaborado o funcionario porque
realmente non é esa. De verdad que non nos... Se o informe fora favorable, pois, desde logo nós íbamos a acatalo, non é unha cuestión de que non queiramos que sea funcionario, sino que é simplemente unha razón neste caso, de legalidade. Entón, por eso nos apoyamos a ese informe. Insisto, con toda a cautela do mundo, porque ainda non temos o noso informe, pero, é dicir, o que se di no informe é si tal e como se formula a reclamación e asiste o dereito. En ningún momento o informe di de que se quixese levar adiante iso fose ilegal ou fose contrario á legislación. Son cousas diferentes. Entón, digamos que iso é a segunda parte do que está no momento con o noso informe. Esa aí onde entra a vontade política. Eu insisto, xa manifestei aquí as serias dúbidas que teño de que eses postos, bueno, porque tal e como está formulada a lei, iso beneficia os traballadores. Eu teño serias dúbidas a ese respecto. E, bueno, son serias dúbidas non porque as teña, sino porque, como dicen especialistas, é a legislación laboral. Pero, bueno, en todo caso, como que estamos tratando aquí é, por unha banda, se o que se solicitou é a coda de dereito, neste caso é un informe técnico, nada que decir. Agora, non é o mesmo que o que se solicite é a coda de dereito que algo que se poida facer e que teña as mesmas consecuencias sexa legal ou non. Son dous debates diferentes. Bueno, estamos resolvendo a alegación que nos presentamos. Pero resolver unha alegación implica tamén moito que nos pode resolver un problema e abrir todos os caminos para que iso se poida facer. Moi ben. Entonces, en contra da aprobación definitiva do presuposto de lo que en contra, non? E o resto votamos a favor. O terceiro é a conta xeral 2016. Bueno, foi dictaminada pola Comisión Especial de Contas o 25 de abril de 2017. A conta xeral estuvo exposta ao público no tabueiro, tanto do Concello como no Boletín Oficial da Provincia número 86 de data 5 de maio, para que se pudesen presentar reclamacións, reparos ou observacións a esta conta xeral. Non habéndose presentado, pois, ningunha, segundo consta no certificado da Secretaria de data 12 de xuño, pois proponse ao Pleno aprobar a conta xeral de 2016 e render a conta e mandar toda a documentación pois ao Tribunal de Contas. Comeza con respecto á conta xeral, o ano pasado por 1 de setembro, e a ver, se dixemos na comisión outro día que de cara a este pleno de comisións que había unha carga de traballo importantísima, pouco tempo, que se incorpore tamén a conta xeral até a 4 días, isto, a ver, creo que, ademais, cando isto o ano pasado se aprobou no pleno de setembro, é dicir, máis ou menos son as contas que facemos, sen ningún problema, que, bueno, pouco xa tiñamos visto para a comisión, en realidade a conta como se dixo, o reflexo, bueno, pues, da execución do orzamento. O noso posicionamento, bueno, algunhas cuestións se fixeron na comisión, pero o noso posicionamento con respecto á conta xeral no que ten a ver coas cuestións técnicas nada que decir, lóxicamente, como se fixemos noutras ocasións, bueno, algunhas cuestións que polo a propia dinámica de incorporar neste pleno gustaría verlo, pero bueno, haberá tempo para verlo en outras ocasións, que sí que me gustaría tratar, quero dicir. Pero a conta é un reflexo do orzamento, nós, lóxicamente, somos contrarios á proposición dese orzamento, como xa fixemos en outras ocasións, estamos en contra da conta xeral, non polo seu carácter técnico, non porque dubidemos da discusión de unha cuestión técnica da conta, non porque reflexe un orzamento que nós non concordamos. Se dicir o constante debate circular que se está tendo. Conta, liquidación, orzamento. No que nunca damos explicacións de nada e nunca hai definición de nada. Entonces, traes aquí, se nos orzamentos as partidas, digamos, teñen esa ambigüidade, pois na conta, que é onde se executan, onde se gestionan esas partidas, pois, bueno, pois se traen así,
nesta propia semana, pois eu creo que, bueno, que non é un xeito de proceder que é mellorable tamén. Por lo tanto, o noso voto nese sentido, insistimos, non pola cuestión técnica, senón porque reflicte un orzamento que nós, lógicamente, non compartimos, votamos en contra, e que esta propia conta será a concreción dese orzamento. Contra o PSOE, nós votamos a favor. O cuarto punto é a aprobación inicial da primeira modificación do regulamento da venta ambulante. Inicialmente el reglamento de la venta ambulante de este Concello de la Feria, y dentro de este reglamento se incluye de forma específica la regulación del mercado periódico en la Feria de Tandía. Transcurridos unos meses del funcionamiento de esta feria y atendiendo sugerencias y propuestas de los vendedores, creemos que hay dos reglamentos que tienen que ser modificados. Dos puntos del reglamento. Primero sería la diversidad de productos de venta ofertantes y el segundo sería la aplicación de nuevos impuestos por faltas de asistencia prolongadas de los ya existentes. En consecuencia, con el objeto de mejorar el funcionamiento del mercado y ofrecer un mejor servicio para los vecinos y una variedad más amplia de puestos y de productos, y consensuando siempre con la mayoría de los vendedores, se propone la modificación del artículo 9, en donde dice que los puestos nuevos se otorgarán por orden de entrada de las solicitudes en el registro del concello. En vez de esto, pues debería decir: los puestos se adjudicarán combinando la fecha de entrada de las solicitudes en el registro y el tipo de producto a vender, dando siempre prioridad a los vendedores que ofrecen productos que no hay o los que están existentes en menor medida. Y la otra modificación sería del artículo 20.3, donde dice que cuando el titular que hubiese cerrado el puesto, o sea, no asistiese durante 8 días de mercado seguidos o 12 alternos en un periodo de 6 meses, se producirá a la caducidad de la autorización previa de notificación. En vez de esto, debería decir que en el caso del titular, que el titular que hubiese cerrado el puesto durante 3 días en las ferias consecutivas, o 6 alternos en un periodo de 12 meses, se produciría a la caducidad de la autorización. En este punto, siempre y cuando contemos con la justificación específica del interesado, la justificación por enfermedad o algún tipo de justificación que veamos que es admitida, digamos, pues entonces sería mejor eso, cambiar estos dos puntos para como dijo al principio, ¿no? Que haya una más variedad de productos y que no queden tantas ferias algunos puestos vacíos. Estas modificaciones se someterían a información pública y a audiencia de los interesados con la publicación en el BOP y en el talón de anuncios del Ayuntamiento durante un periodo de 30 días, y si no hay ninguna reclamación o alguna sugerencia, pues entonces sería aprobado. Esas serían las dos modificaciones que, de principio, podríamos hacer en el reglamento de mercado. Non se incorporou ninguna das propostas que fixemos na comisión. Bueno, non credes. É dicir, a proposta está feita, pero que, a ver, a mí que me resulta ser curiosísimo, Cris, é que, vamos a ver, aquí dicimos que o tema da xustificación é un tema importante, vos mesmos o recoñecedes na comisión e non incorporades o texto. É que, insistimos, a ver, vamos a ver. Que non aparece, a mí non aparece. El que? No texto La justificación, no, perdón. La justificación. Si non está que se... No metemos ahora, ¿eh? Entonces, a ver, quero decir que... Perdón. Espera, no, no texto Sí, que sí, se sí, dá ten na razón. proposta da alcaldía non Ten razón. aparece. Claro, pero de verdad, permitidme acabar que despois é que senón é moi difícil. Que se non me permitides explicarlo é moi difícil. Entón, vamos a ver, é que te acabas de dicilo, sí, claro, pero é que o verba volant, non? Que dicían os clásicos, se algo non queda reflexado na propia ordenanza, podemos dicir misa. Pero a ver, do que se trata, cando se regula unha modificación dun regulamento de caso de ambulante, é que este constatado. Eu creo que reflicte, bueno, pues un mínimo de rigor o feito de que se incorpore aquilo que vimos aprobar. É dicir, isto é o que imos aprobar. Entón, por lo tanto, está aprobado e creo que as modificacións é importante que se incorporen, que na proposta que se pasa, basicamente porque senón pode dar a sensación
de que as comisións son un mero trámite. Eu creo que iso é unha mensaxe moi desafortunada para a veciñanza. É dicir, se hai unha serie de propostas nas comisións, a ver, eu basicamente porque saí na comisión coa sensación de que, vaya, era unha proposta, bueno, tipo certa aceptación. Entón, polo tanto, a ver, nos ademais creemos que é absolutamente sensata, é dicir, unha persoa por cuestións de saúde, por cuestións de, como pasa en calquer tipo de traballo, perda unha justificación máis alá, ademais de que, digamos, require unha redacción seria. Non é decir, bueno, si xa o acabamos de decir aquí. Non, iso require unha redacción seria porque temos que tratar de evitar que se empregue iso como mecanismo para, digamos, non asistir. Entón, bueno, eu creo que nestas cuestións hai que ser rigorosos e que non chega con decir vamos a incorporarse de calquera maneira, con calquer tipo de redacción, porque é algo importante. En todo caso, nós, lóxicamente, insistimos, non creo que sexa unha redacción, cando un tema como ese, hai persoas que están xogando algo en dereito co que, bueno, do que viven, que se pode decir, bueno, sí, xa incorporaremos aquí, máis ou menos, cando se nos dé a justificación, as palabras despois, cando vexamos que é admitida, xa, pero en base a que criterios, en base a que documentación, con que tipo de justificacións, un pouquinho de seriedade. Entón, eu simplemente digo con respecto a este regulamento. A ver, nós, nese sentido, o noso voto vai ser abstención non por esta cuestión, que sí que estamos de acordo, bueno, posiblemente porque non se contemplan na propio documento as nosas achegas, como, por outra banda, non se contemplaron neste documento as achegas que nos fixemos no propio pleno no que se aprobou este regulamento. Porque, vamos a ver, mira, as dúas únicas achegas ou as enmendas, como queres chamarle, que nos fixemos a este documento e que se aprobaron, honestamente, eu creo que modificaron sustancialmente o regulamento. E que eu creo que foi, digamos, beneficioso para todos os veciños. Nomeadamente, aquela que dicíamos que o tráfico tiña que estar resolto no canto das 9, como propuño o grupo de goberno, ás 8:45. Eu lembro perfectamente que nese pleno a propia concelleira dixo, se vai haber atasco ás 9, vai haber atasco ás 8:45. Pois mira, hai que dicir que non. E creemos que esa emenda que nos fixemos modificouno. Bueno, é lógico que os días de feira sí que vemos unha maior densidade de tráfico, pero que xusto a hora punta na que máis xente para traballar, esa modificación nos entendemos que beneficiou a veciñanza, porque non temos os cuestións todas da feira, pois no horario no que os autobuses escolares, por exemplo, están indo para traballar. Entón, bueno, esa foi unha modificación que se aceptou e que entendemos como exactamente aquela que tamén trouxemos de que non fose posible, digamos, subrogar as licencias que daba o Concello. É dicir, se unha persoa tiña unha licencia, que a puidese dar a, digamos, realugar a outra persoa. Tamén entendemos que é algo beneficioso. Entón, bueno, eu creo que se traballamos xuntos entre todos, eu creo que acabamos beneficiando os veciños. E digo isto porque isto tamén se trouxe no seu momento. Dixemos que os marxes para non asistir ás feiras eran moi amplos e podían dar na situación, bueno, pues que se está dando. Por lo tanto, bueno, nós neste punto si estamos de acordo. Simplemente, bueno, hai outras cuestións da ordenanza que non se tiveron en conta. Estive mirando o documento que tengo no anterior, cuestións, por exemplo, que teñen que ver coas medidas de seguridade e que a propia diversificación, eso xa tratamos tamén que non se contemplaron tampouco na ordenanza. Outra cuestión que tiña que ver, bueno, pues con aqueles requerimentos que había, que era unha cuestión moi polémica, non sei se vos lembrades, aquelas persoas, bueno, que poden actuar nas feiras, pero que teñen diversas cuestións legais con respecto a, bueno, pues a permiso de extranxería e demais. Esas cuestións, digamos que o noso argumento foi que existindo legislación superior que regulaba, pues bueno, non era necesario que se contemplase unha ordenanza, basicamente, porque nese regulamento está sometido a outra legislación e, bueno, pues vemos o que pasa, hoxe por hoxe, é o que está pasando. Entonces, bueno, eu creo que esas cuestións son achegas que se fixeron consultando outros regulamentos, creíamos que eran achegas que melloraban moito o documento e que creemos que, bueno, pues que un proxecto que custa moito revitalizar
é que custa moito revitalizar, porque este grupo de goberno se cargou a Feira de Arcade. Entón, cargouse a Feira de Arcade, estamos intentando revitalizar a cuestión pola que nos aledamos e que, lóxicamente, pois, na que non podemos máis que estar a favor, a proposta que fixemos sobre todos os grupos, tamén o PSOE a fixo no seu momento, claro, custa porque destruir é moi fácil, construir é moi difícil. Por lo tanto, non o voto vai ser absternos, pero que, digamos, pola cuestión do regulamento en sí, nesta cuestión non se incorpora a nosa emenda, bueno, en todo caso, cando se incorpore, nos gustaría que fose, bueno, pues, unha redacción seria e estudada para evitar, bueno, pues, posibles interpretacións e posibles ambigüidades. Creemos que, insistimos, cando se traballa en conxunto, as cousas saen mellor. Entón, bueno, deixamos unha vez máis, por millonésima vez está mal entendido, e se o tendes a ver, pois nos faremos as aportacións que consideredes, que consideramos para mellorar os regulamentos, que creo que benefician a todas as veciñas, e ademais creo que as veciñas creo que ademais é o que agardan de nós. É que estaba falando coa secretaria que quedou sin poñer sin motivo justificado. É dicir, o posto durante 6 días alternos ao ano ou 3 días consecutivos sin motivo justificado producirá a caducidade da autorización logo da correspondente notificación, perdón. O sea, ao añadir despois de outros días consecutivos sin motivo justificado producirase a caducidade. Estamos... A ver, lógicamente, entendemos que non se chega, mellórase a relación, pero, bueno, está ben, que, digamos, que se acepten as emendas, inda que sexa a destempo, pero habería que consultar aos especialistas, sobre todo, no que son as posibilidades de justificación, remitindo algún tipo de listas de cales son as justificacións que si se admiten e cales non. Digo, porque, bueno, as justificacións así, en abstracto, en ambiguo, pois é interpretable. E todo o que se interpretable neste tipo, bueno, en todo caso, creemos que si o mellora. Sí, sempre, se se incorpora, creemos que queda mellorada a redacción, aínda que insistimos. Eu creo que é posible ser máis rigorosos e buscar unha redacción un poquinho máis técnica que que beneficie ás persoas, aos veciños, e que garanta que o regulamento se cumpra sen marxe de interpretación. Acotar todo é difícil, non? Porque sempre vai quedar algo por o que poidan sempre podes poñer 6 formas e sempre pode haber unha sétima ou unha octava ou tal. Pero, bueno, en todo caso, eu creo que poñendo sin motivo justificado sempre acotamos, pois, por lo menos o máis importante, non? Que non se sea decir un vou 8 días e non pasa nada. Por tanto, bueno, eu propoño incorporar eso, sin motivo justificado, e por lo menos acotamos unha parte importante. Entonces, sí, a excepción. Que vai de cosas, unha das causas, hai moitas outras, Sí. As que expliquei durante a miña exposición, lógicamente. Abstención tamén, sí. Abstención, e vamos a favor, e non hai máis puntos. Vamos por concluir como... Agora tendes...